solución puede ser o límite de contacto. Sí, sí, sí. Pero eso tiene que ser orgánico dos partes. Una solución es esa. Y otra solución también es limitar los salarios. Es decir, cuando quieres que limites los salarios en las administraciones públicas, se te dice, no, pero que se pase eso hay corrupción. Entonces, ¿qué pasa? No hay un sistema judicial que pueda perseguir. Claro. O que no puede ser, eu estou no metal. Cobro a categoría máis alta do metal da provincia de Pontevedra, que é unha, digamos, un convenio moi bo porque se pelea, o cada caso anos o peleamos, de parte o peleamos ben. Eu cobro a categoría máis alta do metal. Este, eu cobro a categoría salarialmente, a categoría máis alta, do mellor convenio da provincia de Pontevedra. O que non pode ser, é que unha persoa elexida a dedo por a lei de grandes cidades, ou elexida a dedo porque é un asesor de tal, cobre o doble que a maior categoría dunha necesidade. Y ten que ser salarios ponderados coa realidade salarial de esta cidade, ¿no? A realidade salarial de esta cidade non é 1000 euros, é moi por debaixo de 2000 euros, ¿no? Por lo tanto, hai que ter unha corresponsabilidade. E con eu son férreo defensor da política debilitante. É dicir, se só está o concelleiro, logo a xente non participa, pero se está o concelleiro, ten unha asamblea na que a xente participa, e se reparten os traballos, e hai unha área municipal, unha área de muller, o labor do concelleiro simplemente trasladar o debate que dá na súa organización. ¿No? Por lo tanto, moitas veces, eu creo que está sobredimensionado a dedicación 24 horas da clase política, bueno, eu vivo 15 anos da miña vida traballando, durante 5 estudiando de traballando, e dedico-me á política a tempo completo, non creo que haxe ningún problema, non? O que pasa que, bueno, hai xente que seguramente se non tivera clase política profesionalmente non teria onde caerse morto, non? Tambén como a realidade que nos preocupa. Pero o problema non é a clase política, senón, para min, a profesionalidade da política como sustitución da participación da xente, non? Nos parece que o gran... Hai dous fallos na transición. Delegar na clase política o traballo político e a monarquía. Para non son os dos grandes fallos, do que tamén temos a corresponsabilidade do Partido Comunista na aquel momento. Dos preguntas. Cales son os actos que teñen previstos de campaña e cantos cartos tedes para campaña, claro? Nos temos. O que vale unha valla electoral destes partidos é o noso presuposto. Creo que, non sei porque non leo eu, pero rondaba os 1000 euros, unha cousa así. Que saen exclusivamente do bolsillo dos nosos militantes. É certo que hai unha parte. Como somos unha forza federal, pois hai autonomías moi ricas, ricas digo electoralmente, ¿no? Como Andalucía e Madrid, que aportan a un fondo federal. Nos temos un fondo económico federal, no que as comunidades que teñen máis representatividade aportan máis e as que temos menos aportan menos, ¿no? Incluso algo que é inaudito en outras forzas, nos temos concelleiros en Ferrol, en Vilagarcía, e nos axudan as comarcas que non temos. Son nosos concelleiros, a parte que vai para o grupo municipal e unha parte que se detrae para non se levan os concelleiros o salario a súa casa a 100%. É un fondo solidario, ¿no? Porque sabemos que a maneira de crecer non sitios que máis difícil. ¿No? Eso sí, ainda con ese salario, o sea, con esa aportación que escueta, nos va, estamos as asendas do día a día do periódico, estamos facendo a mesma campaña en actos de rúa, en explicación do programa que estamos outros tres partidos. Que pasa? Que nos gustaría que os medios de comunicación ontes tivemos unha depuradora, os veciños. Hai un medio de comunicación que ponga foto e ponga e outro medio de comunicación que como se non existiramos. É o que non entendemos, non? Sabemos que hai o mellor un intento de silenciamento de Esquerra Unida, pero o que si vemos é que temos a mesma capacidade programática de facer actos, os partidos non están facendo unha campaña precisamente explicativa. Están paseando pola cidade repartindo panfletos, non? Eso pode facer hasta falanges, ese pon, non? Esperábamos unha campaña que hubiera debates nos medios públicos, completamente hurtada de esa posibilidad, es decir, os tres partidos e nos pensamos que como cuarta forza política de Vigo deberíamos estar, non existe o debate político, e máis, cando non presentamos o programa, ninguna forza política, eu, do PSOE, o PP, o desconhezo, ¿no? Pero ninguna forza política presenta un programa, es decir, un contrato coa cidadanía, un documento coa cidadanía diga, pois esta proposta política de Esquerra Unida, o do PSOE, o do BNG, o de Princesa. Para nos, cos recursos que hai, o que pasa é que nos temos tamén unha ventaxa. Nos non somos un partido paracaidista, como outros partidos que aparecen en municipais ou desaparecen. Nos temos unha cousa que se chama militantes. O sea, nesa candidatura vai xente con anos de traballo na clandestinidade, xente que foi responsable de aparatos de propaganda do Partido Comunista no franquismo. A mí me é un orgullo ver a xente como Ferreiro, como históricos militantes comunistas, pegándome o cartel, facendo megafonía pola rúa 8 horas ao día, e para mí me enche de orgullo e esencialmente, eso,
os santos, que tedes por aí, na asociación de vecinos? Sí, sí, temos, na nosa web están, pusemos todos os actos, bueno, certo que hai actos que se van confirmando sobre a marcha, ¿no? Pois a xente que accede a nosa web, verá que hai actos en mañán temos, non me trabuco, que non no lo vas encha, ¿no? Pero mañán temos un acto en Coruxo, na asociación de vecinos de Coruxo, lavadores, descentralizamos moitos actos por barrio, e o acto central que será un mitin de peche na Plaza da Princesa, que vamos a hacer o día 20, o día da do peche de campaña, ¿no? Temos unha serie de actos que, bueno, a principal aportación deste ano, que Esquerda Unida, desde FAI e IMAN, leva xuntándose con movimentos sociais para elaborar o seu programa, ¿no? Temos aportacións de máis de 150 aportacións feitas por colectivos sociais da cidade, ¿no? Colectivos sociais pois sectoriais, como pode ser temas deportivos, asociacións de veciños, asociacións de defensa de animais, de todo tipo, ¿no? De defensa das libertades sexuais. Este programa que presentamos tamén é o concurso de moitas propostas de movimentos sociais, ¿no? Non, eu creo que levamos dous anos traballando significativamente para, digamos, os recursos que temos, ¿no? O tema depuradora, do plan xeral, as cousas importantes da cidade sempre tivo Esquerda Unida presente con proposta. Verdadeira pregunta, porque creo que temos sí. Cal é o resultado que agardades a ganar? Nos, as enquisas din que, as propias enquisas incluso dos medios, din que teríamos un concelleiro, pero nos estamos creemos que hai posibilidade con o sistema electoral que no momento que se ten un concelleiro, pois que o segundo é máis sí. Doado, ¿no? As enquisas incluso, porque as enquisas son tamén moi maniqueas, ¿no? Entón, cando preguntan, pois preguntan, que vai votar vostede, o PSOE, o PP ou o PNV? Pois é tan evidente este ano que a xente vai votar a Esquerda Unida que ata unha empresa de enquisas que sempre nos silencia como é Sondaxe, ten que poñer Izquierda Unida cada no resto de Galicia como outros. E nos pensamos que é significativo ese aumento electoral de Esquerda Unida, ¿no? Nos queremos entrar na corporación primeiro para demostrar que se pode facer outra política e sobre todo para demostrar que Esquerda Unida cumple o que é o que digo, ¿no? Digamos que unha das propostas de Esquerda Unida que por eso o chascarrillo de programa a Julián Guita, porque é vital, é dicir, non poñemos brindis o sol no programa, ¿no? De crear 10.000, non va a haber un programa de Esquerda Unida que dique se van a crear miles de postos de traballo. Sí que vamos a crear as estruturas necesarias para a creación de emprego, porque ao mellor esas estruturas permiten crear o doble de emprego de que se pone. O que hai que poñer arriba da mesa son as propostas. Temos claro que vamos a entrar, primeiro, porque hai esa receptividade, porque é a primeira vez na historia que Esquerda Unida presenta tantas candidaturas na comarca, ata 7 candidaturas na comarca de Vigo, un feito que non se... nin creo que nin se conseguira nos tempos do Partido Comunista de Galicia, non? É polo aumento afiliativo da nosa organización no último tempo, non? Sobre todo de xente nova, que somos os que encabezamos, e quizás levo aquí máis anos, non? Porque levo xa, dende que era un crío, pero moita xente nova, que é o futuro desta organización. Rubén, moitísimas gracias a vos. Gracias a ti. Gracias a vos.